O oso celíaco de Sonia é o título dunha das novas historias dos bolechas. Neste caso, os personaxes infantís van a xudar os máis cativos a entender a enfermidade da celiaquía, tanto os que a teñen como os que conviven con eles. Así os máis pequenos aprenderán sobre a doenza de maneira amena e divertida. Que desde moita edad moi temprana de los niños pequenos, no, que sepan lo que es la enfermedad celíaca, que respeten a los niños celíacos, que no los vean como bichos raros, ¿no? Sino que sean unos niños normal y lo que pretendemos tamén es que los celíacos No se sientan um, diferentes. La publicación fue posible gracias a colaboración que desde Ayanos mantén Mercadona con Asociación de Celíacos de Galicia. Dentro de nuestro objetivo de eh, contribuir a la prosperidad de la sociedad, pues también colaborar con este tipo de asociaciones como esa cega, eh, que lo que hacen es eh, ayudar eh, a que todos convivamos y que los niños con eh, celiaquía puedan integrarse de forma normal en, en su entorno. Edicións Volanda, creadora destes personaxes, pon a disposición de Acega mil exemplares. E agardamos que, que vos sirva para, para traballar, para difundir ben a mensaxe, para chegar, sobre todo, pois pues, aos vosos socios que, que son os que lles van a, a, beneficiar, pero eu creo que, que para toda a sociedade. O relato ten como fío condutor a unha nena celíaca veciña dos bolechas, que a través de xogos lles vai ensinando como é o seu día a día, aclarando que só ten que ter cuidado cunha cousa, tomar alimentos sen glute.